Compañeiro Daniel, de vida innumerable, como os astros do ceo e os camiños do mar, na tebregosa noite da patria inhabitable, témoste no recordo como unha luz al albar. A ti falo, Daniel, con todo. Bo día, compañeiras. Seguimos coa pequena homenaxe a Castelao con outro pequeno texto. A realidade actual dá noxo, pero non podemos fuxir dela por escrúpulos inúteis, pois para poder modelar un pobo de barro é forzoso luxar as mans. De tal xeito se impón unha política de realidades, que os mesmos defectos deben ser cultivados para que se troquen en virtudes. Fundirse co pobo, sentir as angurias da súa resignación, infundirlle conciencia da súa personalidade e capacidade, darlle vida e arelas de prosperar. Primeiro ser e despois triunfar. Porque aquel que non teña fe absoluta nas virtudes en potencia do noso pobo non ten dereito a galvanizalo con promesas electoreiras e transitorias. Nós temos fe no noso pobo e moi logo o noso pobo terá fe en nós. E do pobo explotado nacimos nosos fillos da morte do triste, perculando furiosos vinganza e novo estado, e unha roxa alborada sin cabo nin comén. E activo compañeiro que o furacán aleive matou desesperado na outra banda do mar. Prometemos xa terra dunha Galicia ceibe, trentérra os teus osos con.